tuvemos 3 días de descanso, viernes, sábado e domingo, que non tiñamos competición, e esta semana pois adestramos os 5 días de luns a venres, o partido o sábado. Ben, sempre que se ven de descanso, coincidiu vir tamén despois dunha victoria, pois todo o mundo un pelín máis tranquilo, disfrutar eses días, e ora xa esta semana pensando en partido co Ourense. Pódese ver das dúas formas, non? É dicir, se competíramos inmediatamente despois do partido de Burgos, pois tamén creo que nos viña ben, pero creo que tal e como utilizamos o descanso, non? Sobre todo a semana previa a ese fin de semana sin competir, foi un traballo que creo que para nós mesmos, sin pensar en ningún rival, sin pensar en ningún partido, nos veu ben. Esta semana a verdad que está sendo moi boa a nivel de adestramentos, creo que chegamos en bon momento o partido co Ourense, que é moi importante para nós, non? Sobre todo por volver a ganar na casa e seguir sumando de 3. E fai un poquinho máis larga, non? Cando botas ahora un pouco a vista atrás, xa parece que Burgos queda moi lonxe, xa só estás centrado no que ven por diante, pero bueno, sí que se disfrutou porque facía moita falta, creo que por como foi e por esa necesidade, pois se disfrutou moito. E un pouco o reflexo de que ese primeiro tempo que fixéramos tan bo co Compos, ainda que depois acabamos perdendo no segundo tempo, bueno, pois necesitamos refrendar a semana seguinte fora da casa con un rival que tiña os mesmos puntos que nós e traer resultado. Non necesitamos un pouco todo, e creo que se deu así, e que, bueno, nos ten que dar ese pozo de confianza de saber que o camiño é bo, pero que temos que corregir pois esos erros que nos estaban penalizando moito, e que cando corregimos eso, pois estamos moi cerquiña de ganar sempre, non? A día de hoxe estamos outra vez teño a todos os futbolistas dispoñibles, creo que a semana de traballo, e así yo dixen, ademais o equipo foi espectacular, hai que refrendalo o sábado, con moita tranquilidade, con moita calidade de adestramento, bueno, que a xente moi enchufada, vamos a leválo eso ao partido, porque creo que é un momento importante para nós, e que, bueno, que o estamos afrontando ben como equipo, non? No traballo, e agora vamos a leválo á competición. Bueno, a intención de que temos todos é que a Ulló, que xa leva pois, prácticamente un mes adestrando con normalidade como un futbolista máis, vaya ganando minutos, non? Pola súa ascendencia no equipo, eu creo que é importante que os vaya sumando, pero tamén hai que ter en conta que na súa posición pois vai a influir moito o tipo de partido que temos diante para que el vaya collendo confianza, non? Pero a intención é que empece a sumar minutos canto antes, sí. Un portero que eu sempre tuve en mente xa outras tempadas, por outros motivos non puido vir, eu sabía que ahora estaba sin equipo, adestrando co Atlético Arteixo esta tempada que non atopou o equipo, e para nós eu creo que era importante, bueno, a figura dun terceiro porteiro, non? De poder adestrar con unha persona máis na portería. Bueno, fixe unha pequena toma de contacto un pouco por saber cal era a situación de Álex, e, bueno, el se mostrou desde o primeiro momento con moitas ganas de vir, conocía o club, conoce futbolistas, para el volver a engancharse na segunda ref tamén era importante. Bueno, como xa estaba isto tratado e falado ca xunta directiva, pois é unha incorporación que nos pode vir moi ben para mellorar a calidade de traballo na portería e para crear competencia interna, non? Bueno, un perfil de un portero de experiencia, a nivel personal sei que é un rapaz moi serio, moi profesional, bueno, que traballa con moita calidade, eu tamén o sabía, e un pouco esa competencia interna que temos que ter en todos os postos, pois creo que tamén nos la pode dar para que compita por un posto na portería, non? A verdade que parece que leva xa con nós moito máis tempo, non? A nivel de vestuario, repito, xa conocía a moitos futbolistas, e se percibe xa que prácticamente eu máis, e no traballo igual, non? Eu moi profesional, que está moi acostumbrado a traballar a este nivel. Bueno, as primeiras impresións que temos, tanto Guillermo, que traballa máis man a man cos porteros, como eu mesmo cando se incorpora ao traballo do grupo, é que, bueno, pois eso, que parece que xa é un máis aquí, non? Que creo que é a mellor noticia cando alguén se incorpora e leva solo 3 sesións, non? Bueno, pois mira, é un equipo recién ascendido, con toda a ilusión do mundo, con unha mezcla moi boa de futbolistas, bueno, con experiencia, non? Como pode ser Manu ou como pode ser Borja Domingo, con futbolistas máis novos que tamén están debutando na categoría, pero que están facendo francamente ben, con un adestrador
pois que tamén traballa moi ben o seu equipo, non? Que xa ven a esta categoría porque o ascendeu el. Bueno, creo que van a dar moi boa medida na temporada, xa están dando, que é un rival complicado, non? Con futbolistas de talento, bueno, pues, non sei, como Gerín, como Tiago, con vos futbolistas a nivel físico e defensivo, como Tafa, como Buca, bueno, creo que é un equipo que ten 15 puntos por algo, non? Porque sabe o que fai, o que quere facer e o fai ben. Sí, nós temos que buscar cortar esta racha como locais, non? Bueno, tocou co Orense como se fora outro calquera, non? Para nós temos que intentar volver a gañar na casa, que é moi importante, non? É certo que ten similitudes, ou nos pode recordar un pouco a como éramos nós o ano pasado, non? Creo que os primeiros 2 partidos non foi capaz de gañar, bueno, pero é un equipo que sabe o que fai, que con esa calma, esa paciencia, ese traballo, e cos futbolistas que teñe e o cuerpo técnico, pois que empezaron a sumar, conseguiron 4 vitorias consecutivas, que non é nada sinxelo en esta categoría. Bueno, é un equipo que que defensivamente é un equipo forte, con bo nivel físico, con futbolistas por diante de balón verticais. Bueno, un equipo complicado que temos que saber combatir, non? Ter a nosa personalidade, ser un equipo que vaya polo partido desde o primeiro momento e que eles nunca estén cómodos no mesmo, non? Porque se os deixas maniobrar é un equipo complicado. Empezar co nivel de personalidade que vin en Burgos, non? No sentido de dominar, de plantarnos en campo rival, de ser moi agresivo cando perdíamos o balón, de ter moita profundidade, de chegar moitísimo á área. Bueno, creo que esos son ingredientes que nunca hai que esquecer, non? Ou que debemos de ter presentes para poñelos canto antes nos partidos, porque por aí eu creo que é onde máis a gusto estamos, onde o equipo rinde moi ben, non? Entón, bueno, esa personalidade, ese entrar aos partidos así, eu creo que é moi importante para nós. Bueno, vamos a ver se o alargamos, non? En este partido, somos capaces de leválo tamén ao inicio do mesmo e que, bueno, desde o primeiro momento se vexa un equipo dominador e agresivo con e sin balón para dominar o partido. Somos o máximo goleador do grupo, non? Temos 11 puntos nada máis, non? Entón, é por algo, un dato que ten unha parte moi positiva cando analizas, pero que tamén ten unha parte moi negativa cando analizas, non? Entón, non deixemos de facer aquelas cousas que facemos ben, vamos a corrixir as que non estamos facendo tan ben, competimos nos partidos, así que entón vamos a corrixir o negativo e seguro que por aí é por onde pasa o crecimento do Bergan na clasificación. Creo que é importante sumar como locales, non? Sobre todo, máis que presión, é a necesidade de sentirte forte como local, non? Porque, aínda que nós o ano pasado fixemos moitos puntos fora da casa, este ano tamén estamos facendo moitos puntos fora da casa, creo que ser fortes como locais, non? Con a túa afición, con esa seguridade que che dá xogar pois de local, hai que recuperala canto antes, non? Non é presión, pero sí que é necesidade de facelo ben aquí e de que, bueno, cada 15 días sabes que tes a túa xente, que tes que sumar habitualmente, non? Estas derrotas anteriores fan dano, eu creo que necesitamos esos 3 puntos aquí.